Que hai, rapaz? Mira, dame un tubo deses fluoretantes para a lámpada da cociña. Pero non sei de que tamaño o necesita, señora. Tenme que traer as medidas. E que eu sabía, sempre me facede lo mismo. Mira, veño ata aquí e marcho sen nada porque se non teño as medidas... Aquí está. Pero destas xa non temos. Non quere ler? Claro que quero ler, pero se non teño luz, como vou ler? Ai, virxe da diotría. Quero dicir que se quere diodos emisores de luz. Eu creo que lle está falando a vostede, Dionisio. Ai, non, é a min. Eu que raio sei, eu o que quero é que dé a luz. Este logo, moi ben. Cando me ves instalar? Como que non instalades? Pero entón que teño que sacar eu agora? Un título de electricidade electrónica ou como? Mira, colle aquí. Que non che vexan os teus compañeiros. Hoxe 6:30 ou así, ves por ali pola avenida do Señorío número 23 e instalasmo. E se queres, podeslle facer un empalme así para conectalo que ven sendo a comunidade de veciños. E así apoiamos o aforro enerxético. Meu,